E non saímos de Noia porque esta vila acollerá o domingo a fase galega do Campeonato de España de Kickboxing. O pabillón Alonso Rodríguez será o epicentro do deporte de contacto de Galicia durante todo o día. Noia será durante o domingo o epicentro do deporte de contacto en Galicia. O pabillón Alonso Rodríguez acollerá todo o día a fase galega do Campeonato de España de Kickboxing, nunha edición récord polo alto número de participantes. 476 deportistas que se darán cita en Noia para disputar a primeira praza das súas categorías. Hai 476 inscricións para este evento. Por lo tanto, non cabe dúda de que vai a ser un día duro, un día de moito traballo, nada, esperemos que sea disfrutado por todo o mundo. Siempre fue una garantía, una ciudad de deportistas, pero bueno, en este caso lo que a mí me corresponde es el ITF Noia, el Club de Lucha Noia, una garantía suficiente con capacidad de gestión y resolución para llevar a cabo este hecho histórico, porque aquí se va a juntar toda la élite del kickboxing gallego y un número de participantes y número de inscripciones récord. O evento destaca non só polo número de participantes, senón pola calidade de cada un deles. A representación local será, ademais, moi nutrida. Van a haber competidores de moi alto nivel. Temos a nivel local competidores como Martín Iglesias, Noa Blanco, Miguel Castiñeira, Manuel Castro, hai un nutrido grupo tamén de competidores locales, tanto do Club ITF Noia como do Club de Loita, que seguro que na súa casa darán o mellor de si mesmos e poderemos ver moi bons combates. O inicio será ás 9 da mañá cos pesaxes e a recepción institucional, pero non será ata as 10 cando den comezo os combates. A actividade desenvolverase durante todo o día, aproximadamente ata as 8 da tarde. Comezarán logo a competición de tatami nas categorías junior, senior e masterclass. Cas probas de point fighting primeiro, point fighting que é unha das probas de kickboxing de velocidade, para os que non conocen o deporte, moi similar ao karate, o que mete punto para o combate continua, e logo xa as restantes probas que se van a desenvolver van a ser light contact, que é combate corrido, non valen patadas da cintura para baixo, logo kick lie, que si valen patadas ao muslo, e logo K1 lie, que tamén valen rodillazos. Integral Motion é un dos patrocinadores deste evento que aposta en Noia polo fomento do deporte en todas as idades. Para nós, como compañía, é moi importante continuar coa inversión que facemos en apoio ao deporte, tanto noutros deportes en categorías inferiores ou noutros equipos de outras modalidades deportivas nas que temos presencia. Un evento de unha magnitud bastante grande e dunha calidad bastante alta. Nosotros estamos encantados de venir a participar a Noia y a cualquier otro sitio de Galicia donde haya un club de un compañero y donde se dinamice el deporte, en este caso el kickboxing, pero nosotros practicamos otras modalidades de actividad de contacto con otras federaciones que también tienen club en esta localidad. A xornada conta coa colaboración do Concello de Noia, que aproveitou a ocasión para sacar peito ou albergar a cita nas súas instalacións. Por iso, convidan a calquera persoa que se queira chegar a unha cita que é de balde. Que é un evento de nivel e que a xente ten que acudir a animar a todos estes deportistas que seguramente nos van a facer gozar dun gran día, un día enteiro. Será o domingo 31, dende as 10 da mañán. 30, domingo 30, dende as 10 da mañán, as portas do pabellón Alonso Rodríguez estarán abertas para acoller a todo mundo que queira chegarse. Non é preciso entrada, sino que o evento é totalmente gratuito, así que dende o Concello darlle as gracias a ambos os clubs, tanto